Non? Non teño aldea, iso era pouco usual na xente da miña idade, eu xa vou camiño aos 50 e a xente da miña idade tiña aldea. Iso para min foi, no meu achegamento galego, foi un atranco, co cal eu era castelán falante, seguí castelán falante. Non tiña, eu nos veráns ia para Xixón, a casa dos amigos de meus pais, onde había unha señora a que eu quería moito, que me quería moito a min, que decía: ai, Piliña, que bien, non tienes nada de acento. Ela era unha señorita ben de Lugo, que se criara con mandadeiras, e tiña moitos serventes na casa, entón valoraban no seu Lugo natal moito que non tiveses acento, non? Entón eu estaba toda contenta, mira que ben, non teño acento. Non se me notaba nadiña que era galega. Entón, bueno, comezo o bacharelato e afortunadamente, grazas ao profesorado, eu descubrín o valor do galego. Dei con xente que me soubo transmitir os seus argumentos para o galego. Se me abriu aí un mundo novo. Eu que sempre quixen facer dereito, de súpeto, en coubo e cambio, digo, non, quero facer filoloxía, e filoloxía galega. Iso foi un trauma. A primeira universitaria das dúas familias, por ambos lados, que ia ser unha abogada de pro, decide dedicarse a filoloxía. Bueno, pase, pero galega era... Se o galego non vale para nada. A vos ridesvos, pero isto, a miña familia, realmente non era para eles ningún motivo de gracia, tanto que loitaran para que por fin alguén chegara á universidade, digamos que non estaba dentro das súas expectativas, pois que eu tomase eses camiños. Quero determe aquí a falar da importancia da militancia pola lingua do profesorado de lingua galega. Cando eu fui un adolescente, eu estaba no instituto, o profesorado de lingua galega era consciente de que era un profesorado militante e que non estaba ali só para ensinar un código lingüístico, senón que era profesor de lingua e profesor de cultura. Daquela, outros contidos non estaban noutras materias, era na clase de galego onde aprendías historia de Galicia, natureza de Galicia, clima, aprendías todo de Galicia, aprendíalo na clase de galego. E esa mesma xente, fora da aula, era militante pola lingua. Militante pola lingua no sentido de que continuaban falando e estaban achegándote á lingua en calquera contexto posible. Eu noto, non é que sempre o que veña detrás te fai mellor nin cosas destas, pero sí que noto últimamente que hai un colectivo que eu considero importante dentro do profesorado de lingua galega que pensa que ti podes ser profesor de galego como podes ser profesor de matemáticas. E además, xo argumentan. E digo, non é que non teñas dereito a poder ser como profesor de matemáticas. Si, ti tes o dereito a ser como queiras ser. A cuestión é que sentido ten ser profesor de galego en Galicia se non és consciente da diferenza que ten que supoñer no teu rol, no teu centro de ensino. E para min iso é básico. Iso é básico. Despois falaremos dunha experiencia na que participo onde é determinante no resultado o entusiasmo e a ilusión do profesorado participante. Entón, sendo consciente de que as tarefas ou a loita fundamental agora xa non está dentro das aulas, no desenvolvemento do galego, non podemos perder de vista que dentro das aulas de galego hai moito traballo que facer e hai moito cambio metodolóxico que aplicar e focalizar no que falábamos antes que debe ser o importante. De que me vale que alguén domine a gramática ou domine todos os coñecementos do mundo se non sabe falar? Se non se considera competente para falar? Ben, daquela, pois eu cambiei de centro educativo, porque no meu centro só había ata terceiro BUP, no meu paso do terceiro de BUP para co, eu intentara xa cambiar de lingua, pero aquelo non. E dixen, esta é a miña, teño que cambiar de centro. Entón, en setembro, comezo a ser neofalante no novo instituto, porque non me vai coñecer ninguén, e todo vai ser fenomenal. Eu vou ser unha persoa que chega xa falando galego.
a realidade xogou na miña contra e aquel ano en todos os institutos da Coruña só abriron matrícula de COU nun. Iso significa que todas as miñas compañeras que viñan de outro centro apareceron no meu instituto de COU. Entón, claro, tívenme que enfrontar a mesma xente que uns meses antes non me facilitara moito o paso para ser galego falante, pero que estaba moi decidida, porque eu son moi terca, entón eu tiña moi clariño, e pasei a ser a única alumna galego falante nun instituto con 4 aulas de COU. Co cal, pois, en fin, xa eras a que falaba galego, e o que é peor, é que ti non eras galego falante, non tiñas nin idea de falar galego, falabas un galego penoso. Entón, eras ademais a rara, a dobremente rara, porque era raro que falases galego, pero ademais, se o falas galego porque és da aldea, pois todo se perdona. Pero se falas galego porque tes aí teima con falalo, xa tamén son ganas de, non? De fastidiar. Ben, como neofalante paseino mal, paseino moi mal. Tiven circunstancias onde, bueno, a mí salvoume que teño moito carácter, non? Pero se chega a ser unha persoa con pouco carácter, desde logo non teria nin cambiado o galego, nin me teria mantido no galego. Por iso, ese paso polo que tiven que atravesar eu, fíxome moi consciente da importancia, do fundamental que é crear espazos seguros que faciliten o paso a ser galego falante unha vez que ti xa tes a vontade, porque eu a atitude xa tiña toda. É dicir, eu con que me encontrei? Me encontrei cunha realidade que en vez de apoiarme no meu cambio, ao revés, me botaba cara atrás, pero me botaba cara atrás no instituto, me botaba cara atrás nos comercios e me botaba cara atrás dentro da miña casa, que eu estaba nunha cociña cunha aboa que falaban galego, cunha nai que falaban en galego, que falaban en galegos entre elas, que eu falaba galego e a min elas me falaban en castelán. E dicías, isto é de tolos. Isto se ven algún analista estes de rollo mental de aquí, esta xente. Ben, afortunadamente tamén, respecto aos neofalantes, eu creo que a actitude nosa tamén do profesorado ten variado moito. Mirade, eu son da primeira promoción da Universidade da Coruña de Filoloxía Galega. Iso tivo as súas vantaxes, pero tamén tivo os seus inconvenientes, que son a primeira promoción que non coñece as rúas de Santiago. É dicir, ser universitario e non coñecer Santiago tamén é unha carencia cultural que che queda para a vida. Menos mal que había xente, compañeros que tiñan pisiños e tal, e chegabaste. Mirade como era a cousa que nós na facultade había os asfálticos, que éramos os alumnos da Coruña neofalantes. Entón, os propios profes nos chamaban os asfálticos. Fronte a nós estaban os de pedigrí, é dicir, aqueles que viñan con seu galego da aldea, a poder ser congeada, e se xa se tiñan seseo era non máis, que sabían cousas tan útiles como as partes do carro, cando se plantaban as patacas ou cando se mataba o porco. Eu non dubido que isto sexan unhas experiencias moi interesantes se ti tes que sobrevivir no rural. Pero a min foi algo que ata me fixeron odiar un poquinho naquel momento a cultura tradicional. Menos mal que despois fun evolucionando na vida e vin o interesante que hai na cultura tradicional. Pero naquel momento, para min, que era asfáltica, que era unha alumna da Coruña, que non tiña un coñecemento do rural, aquela idealización do rural, amolábame moitísimo. Entón eu dicía, mira, min explícame as partes dun motor dun coche, non me veñas explicando as partes dun carro, non penso ter carro, é moi probable que teña coche. É dicir, a ver, parece moi básico visto dende hoxe, pero daquela non era tan así. Entón, remato a carreira, bueno, teño varios traballos sempre relacionados coa miña profesión, coa lingua, e comezo o meu periplo de como sustituta e interina pola xeografía galega. Aí aprendín 3 leccións moi importantes na miña vida. Unha, que Galicia non ten nada que ver co que se pensa que Galicia, se naciches na Coruña e viviches sempre na Coruña.
É dicir, Galicia non é o que che contaron, é outra historia completamente diferente. Por iso me molesta moito cando todos os centros inteiman en viaxar a canto máis lonxe mellor e non viaxan a Marte porque non lle dan os cartos para facer a excursión de cuarto de ESO a Marte. Moléstame, con todo o respeto para os andorranos, que só os poidamos ir a Andorra ano tras ano e a rapazada non saiba onde está Mariña Luguesa, por exemplo, non? Non, xa non falemos da provincia de Ourense, iso xa é un territorio. E descubrín, efectivamente, que a realidade galega non é a realidade urbana, e que hai outras cidades que tamén son urbanas e non eran como a miña, e descubrín que había moitísima máis xente que falaba galego da que eu imaginaba, porque eu viña dunha cidade onde o galego, a nivel público, estaba reducido aos barrios. Porque a xente di, na Coruña non se fala galego. Non, mira, ti subías no bus 11, que era o que ia para os Mallos, que era o meu barrio, e todo o mundo falaba en galego nese bus. Agora, esa mesma persoa vías dentro do supermercado atendéndote e che falaba en castelán. Entón, a lingua estaba, digamos, recluída nos barrios, e logo, ademais, por aquela altura, estaba gobernando un alcalde que lle fixo moito dano á lingua. Ademais disto, tamén aprendín a xestionar as forzas. Eu era unha persoa que teimaba moito en convencer a todo o mundo. Bueno, un pouquiño, isto algo ainda me queda. Pero teimaba moito en convencer a todo o mundo de todo. Entón, como as miñas ideas eran tan boas e o do galego eu veía tan claro, todo o mundo tiña que ver igual de claro. Eso é un erro. Nunca, eso aprendeno dunha inspectora vasca, que nos veu dar unha conferencia que dixo, mirade, non se poden perder as forzas que temos en quen non quere. Porque menos 1 máis 1 é 0. Pero 0 máis 1 é 1, e 1 máis 1 son 2. Entón, nós temos 1. Temos que decidir onde o sumamos. Entón xa pasei dos menos 1 durante bastante tempo. E sempre, de vez en cando, teñame que volver a facer consciente e dicir, oye, isto é un menos 1. Pasa. É dicir, ao mellor temos que centrarnos máis onde hai posibilidades que enteimar en onde non hai posibilidades. Ou, polo menos, que non todos fagamos o mesmo. É dicir, deixolle os menos 1 aqueles que teñen máis ganas, porque eu tamén necesito ver, é importante ver froitos, ver cousas positivas. Se ti estás nunha loita na que nunca ves nada positivo, acabaste queimando e desistes. Porque, a ver, somos humanos, necesitamos vivir, ser felices, esas cousas que tamén lle pasa ao resto dos humanos que viven en contextos normalizados. Porque esa é outra, o grau de felicidade, cando a ti as mensaxes que che veñen son sempre negativas, bueno, medicina estudan esas cousas, e provoca infelicidade, e provoca malestar. Entón, ás veces tens que decidir, mira, pois, ao mellor é que non quero ver máis noticias esta semana, porque xa teño a dose suficiente como para amargarme todo o mes. Entón, e vou deixar eso, me vou dedicar a cousas positivas que me dan boas vibracións, non? Entón, xa, colocado que había outra Galicia, que había moita xente que falaba galego, e que tamén había moitísima xente que falaba galego e que non defendía o galego, ou non apreciaba o galego. Esa tamén foi outra descoberta. Pois, aterro no IES da Pobra do Caramiñán, e non de forma definitiva, pero fun repetindo o curso, como os malos alumnos. Entón, eu tamén tiña claro que eu non podía chegar, eu estive 10 anos en expectativa de destino, e ao ensino público non se pode permitir o luxo de que a xente, mentras non teña a súa plaza definitiva, non faga o que ten que facer. E creo que iso é algo moi, moi importante, onde non podemos confundir a loita laboral coa responsabilidade co noso alumnado. É dicir, se eu estou diante dun grupo de alumnos de 12 anos, eses alumnos teñen 12 anos ese ano. Non poden esperar a que eu teña unha plaza definitiva para que lles dé a clase que merecen ou faga con eles o proxecto que merecen. E iso, para min, é básico. Coa cantidade de poboación flotante que temos nos centros educativos, é básico que esteamos onde esteamos, fagamos o que temos que facer. E, de feito, da experiencia da que vos vou falar agora, se eu non crese iso, non teria nacido e non sería hoxe, bueno, o que é, que algo é. Non me vou tirar flores, pero algo é.
Ben, eu tiña claro que di a legislación que o alumnado acabara xa teño os 15 minutos. Somos 5 minutos antes. Estás a mirar. Bueno, imos ver. Bueno. A ver, eu tiña moi claro que di a legislación? Calquera cidadán ou cidadá, ao rematar o ensino obrigatorio, ten que dominar por igual as dúas linguas. Moi ben? Dominar por igual. Non coñecer a gramática das dúas linguas. Eu miraba para os meus alumnos, uns estaban en segundo da ESO, e outros estaban en primeiro de BAC, é dicir, xa remataron o ensino obrigatorio, e non falaban, non eran capaces de falar galego. Entón, tiña moi claro que tiña que inventar algo que fixese que falasen. Entón, estaba eu así un día destes que están na casa e sen nada mellor que facer, e dicen, pois vou inventar algo. E inventei unha iniciativa que se chamou 21 días co galego. Eu sempre tamén tive moi claro que nós debemos estar onde está a nosa clientela. E non me gusta falar en termos comerciais, pero así, a nosa clientela son os rapaces. Se os rapaces están en Instagram, cando os meus rapaces estaban en 20, eu tiña 20. Que os meus rapaces deixaron 20 en Instagram, Snapchat. É o que me botei despois. É dicir, a ver, se eu quero comunicarme con alguén, non podo esperar a que ese alguén veña a visitarme a miña casa. Teño que ir á súa porta. Nese sentido, temos moito de predicadores os profesores de linguas. É dicir, ser un profesor dunha lingua minorizada, tens que asumir tamén un certo labor de apostolado, non? Hai que ir polas portas. Entón, eu dixe, eu tiña claro que lle mola a todos os adolescentes, a xente famosa. Alá me metí no meu Facebook, son unha profesora deste instituto que quero facer esta actividade, necesito que me mandes un vídeo co teu móvil de 2 minutiños animando os meus rapaces. E descubrín o xenerosísimo que é a xente famosa de Galicia. Porque, de feito, aquí estades varios dos que colaborades, aquí está Secho, aí está a Radio Filispín, que nos deron un apoio. É dicir, a xente é moi xenerosa e moitas veces atopamos onde creemos que non hai. Total, montei unha actividade 21 días, falando só en galego. Primeira semana, primeira edición, primeira semana no instituto, segunda, non, como era? Primeira na casa, que logo fixen fatal. Primeira na casa, que é o máis difícil. Na casa. Primeira na casa, segunda no instituto, terceira xa por todo. No resto de edición xa foi todo por todo xa dende o principio. Con actividades implicaban, os obxectivos eran ampliar o uso e, sobre todo, ampliar de facer reflexións. Como cando deixas unha droga, cando deixas o tabaco, ti tens que analizar, hoxe fumei, non fumei. Se fumei, que fixen mal? Pois mañá, nesas circunstancias, non fumo, non? Pois igual, conseguilo, non o conseguín. Localizar aliados, que persoas me axudan a conseguilo? Que persoas son inimigos meus neste obxectivo? E a cousa, eu pensei que ia ter problemas coas familias, sorprendeume moitísimo, porque dixen, aquí na Pobra, que para moitos é la Puebla, vou ter problemas. Curiosísimamente, a miña sorpresa foi que me chegaban os rapaces dicindo, Pilar, na miña casa estámoslo facendo todos, eu. O outro, pois na miña casa agora, na hora de xantar, falamos en galego. O outro, na hora de cear, eu dicía, porque claro, nós tamén temos prexuizos. Nese sentido, os meus prexuizos actuaron. Eu partía de que o mellor ia ter problemas. En todos estes anos, levamos 7 anos, nunca tiven ningún problema. Tiven queixas, pero non problemas. Non, digo en serio, tiven queixas de, sobre todo queixas de, é moito traballo, sí, é moitísimo traballo. Pero cando das un 40% da nota do trimestre, tes dereito a elixir. Tamén moi importante, ter premios. A todos nos gustan os premios. Todos queremos premios. Da igual no que teñas que concursar. Imos sortear algo. Da igual o que haxa que fazer. Ti normalmente xa te apuntas. Pois esas cousinas que a xente das mercadotecnias teñen tan claras, nos ás veces tamén nos ven ben aplicalo para o noso. E tiña claro que na mochila tiña que levar unha serie de ferramentas. Para dinamizar a lingua e conseguir novos falantes en xeral e nos adolescentes en particular. A primeira é conseguir que o que organices implique un aumento de tempo de uso e de contextos de uso. Nese sentido que decías ti, de que se poida avaliar, é dicir, que cando ti deseñas as actividades haxa unha avaliación dos logros lingüísticos, pareceume acertadísimo.
Porque, é dicir, non é mesmo que diga, bueno, pois vou facer un campeonato de voleibol e, bueno, vou poñer os cartéis en galego e xa unha actividade de galego. Non. É dicir, que vou facer nesa actividade de voleibol para que haxa un rendemento lingüístico? Non me vale que todos os rapaces estean xogando en castelán. Nese sentido, non me vale ir a un correlingua que me estean correndo en castelán, porque, bueno, en fin, eu tamén o de isto de tens que falar, gústame moito aguantarme, vale? Aguantarme a non dicirlo, quero dicir. Logo, que leve a busca de argumentos para o galego no interior de cada un. É dicir, que en algún momento haxa unha reflexión, porque a lingua é emoción. Por exemplo, unha das actividades que sempre valoran máis foron os vídeos de famosos ou actividades que fixemos dentro do instituto onde alguén contaba a súa experiencia lingüística co galego. Porque ao final o que queremos son historias. Gústanos que nos conten historias e historias que nos cheguen ao corazón. E nas casas, fálese galego ou non, o galego estivo presente en algún momento nesa familia. Entón, non é o mesmo que os rapaces teñan que facer esa investigación pola súa familia que ti lles contes un rollo teórico. Porque, ademais, a historia de cada familia vai ser completamente diferente. Non é mesmo os que tiveron que emigrar a Suiza. Non é mesmo os que naceron aquí e aquí de toda a vida se hablan castellano. Non é mesmo os que na conserveira sí, pero que eu non quero que a miña filla vaya para a conserveira. Non é mesmo cando chegan as avoas e lles contan como lles pegaban nos dediños. Non é mesmo que lle contes ti. E que se lle pegaba os nenos nas escolas, que lle conten as súas avoas. Non é o mesmo que en algún momento eles pensen e na miña familia, por que non se falan galego? E noutras sí. Eu podería ou non podería falar galego? Ese tipo de reflexións teñen que ser íntimas e se teñen que dar no ámbito cando ti estás só na túa casa. Nos, por exemplo, as reflexións que teñen son os vídeos que gravan os rapaces e aí temos, como se chama? Isto que tes cos abogados e cos médicos. Segredo de confidencialidade. Contrato de confidencialidade. Eu sempre digo, sempre que non sexa ilegal, porque perden tamén a consciencia e empezan a pensar que aquilo é o confesionario de Gran Hermana. E os adolescentes teñen moito que comunicar e acabas escoitando cousas que... Algúnas, de verdade, ás veces dis... canta educación emocional nos faría falta... canto axudar sen ser académicamente. Porque en canto faz unha actividade deste tipo empezan a sair todas as cousas, todos os sufrimentos adolescentes que hai por aí, non? Esas reflexións só saen cando os rapaces falan consigo mesmos. Ou cando te están contando, ai Pilar, vou che contar, é que claro, é que cando lle contesto a miña nai por teléfono o móvil, me separo das amigas para que non escoiten que falo en galego, digo en galego. E ti dis, é que ti vas pola terceira edición dos 21 días co galego. É dicir, a teoría xa sabes toda, eu non che podo contar máis teoría. É dicir, ou ves a unha filla dun escritor galego que a súa familia é toda galego falante, ela di, porque se teñen que ir poñendo eles así mesmos retos, o meu reto é falarlle ao meu pai en galego. E dis, como pode ser un escritor galego e ter a túa filla desexando falarte galego e pois aproveitou un día indo no coche ao instituto, como era pouco tempo, case a ver se el non se daba conta. E aquel día contou, Pilar, por fin, tal, eu chorei, como non ia chorar ao ver aquel vídeo daquela... E dicías, non sabía xa, houve un momento que non sabía se mandarlle un anónimo ao pai, pero dicía, non o podes facer, pero aquela era unha serie de capítulos que decía que se van a acabar os 21 días e non o vai lograr. Conseguiu uno dentro dos 21 días, pero, é dicir, hai moita realidade que non se ve, da que non falamos, pero hai un sustrato galego aí. E hai un sentimento galego aí. E hai un sentimento da lingua. Logo, que as actividades se dirixen a todas as ideoloxías. Eu sei que sobre isto teño discutido moito cos amigos, moito. Xa estou no último, dende a miña perspectiva, as actividades que organizo, eu quero que sexan para toda a poboación. Porque os que están convencidos non os teño que convencer.
E cando, non me acordo quen falabas, creo que comentaras ti, o feito de que non se sintan identificados, ao mellor cos valores, que precisamente, é dicir, é que eu non quero que só os fillos dos do BNG queiran falar galego. É dicir, eu non quero que só os de esquerda queiran falar galego. Eu quero que todos queiran falar galego. Entón, como quero que todos queiran falar galego, non podo mandar ningunha mensaxe que poida ferir a ninguén, que me poida excluir a ninguén. E isto é moi difícil. Por exemplo, é difícil, e non é que eu non queira transmitir determinadas mensaxes, e quero as transmitir na miña conta de Facebook, cos meus amigos, pero non nese contexto, porque nese contexto eu o que quero é ganar galegofalantes, veñan de onde veñan. Entón, creo que non podo facer nada que me reste, digamos, que me reste candidatos. Non sei se me entendedes. E logo, que a actividade guste de seu. É dicir, non pode ser unha actividade de galego. Non. Eu teño que facer un reggae festa. Eu teño que facer un youtubeiras. É dicir, teño que facer cousas que gusten. E, ademais, que estean en galego. Ainda que eu parta de que o meu interese sexa o galego. Pero se non gusta e non ten interese, dá igual que se opoña a Swahili. Non vai gustar. E logo, que as persoas, que os axentes da actividade, primeiro, se poden ser rapaces, mellor que mellor, e que se crean o que están facendo e teñan entusiasmo. Mirade, na actividade 21 días co galego, eu durante 6 anos fixose só no IES da Pobra do Caramiñal. Os resultados dependían do profesor que lle tocase a cada grupo. E eran completamente diferentes. Se ti fas algo, un ritual, imos facer esta actividade, imos falar en galego, nada. Agora, se ti crees no que fas, e lle transmites emoción, e lle transmites entusiasmo, e dices, a ver se ti me vas a demostrar a min, a ver se podes ou non podes, e cando os rapaces se envolven, porque aos rapaces gustalle xogar. E tamén non podemos perder o lado lúdico. Eu creo que, por exemplo, aí tamén, eu que agora estou enganchada ao tema das regueifas, só penso en versión 8 sílabas, pero o que é peor, non me saen. Esa é a miña traxedia, que non me saen. Entonces, é fundamental que os axentes teñan entusiasmo e crean no que fan. Non podemos ritualizar a organización das cousas en galego. E agora en que estou metida? Pois nada, ando ensinando a profes a programar, ando creando, xunto con outras compañeras, un espazo galego no instituto, precisamente onde nos xuntamos de luns a xoves nos recreos para facer actividades lúdicas coa única condición de que sexan en galego. Montando un club de vídeo os luns a mediodía, que cando temos clase pola tarde, e aprendendo a rejeifar, seguindo, porque eu quero seguir eu hai moitos anos que sigo os pasos deste señor chamado Sechu Sende, que un día, bueno, supoño que xa todos tedes lido e relido Made in Galiza, pero senón, é dicir, eso que ninguén se ofenda, pero tan importante como ler o Sempre en Galiza de Castelao. Non, e digo, parece vos de risa, pero non o digo de risa. Polo menos é máis fácil, máis curtiño, é moi práctico e ensina moito. Tamén teño a teima, sigo coa teima de crear unha rede de profesorado onde compartir materiais e boas prácticas que non existe. Malia estarmos no século XXI e aí continuamos sempre con necesidades básicas sen cubrir. Grazas. Tanto que pasei.